todo o mundo, este é o noso vídeo de despedida. Agardamos que vos guste. Nós xa falamos o galego Sen problema! Na cafetería, sen problema. No gimnasio, sen problema. Na bici, sen problema. En xeografía, sen problema. Na administración, sen problema. En galego, sen problemas. Na secretaría, sen problemas. Na conserxería, sen problema. Na biblioteca, sen problema. No máis alto, sen problema. No ping-pong. Coas compañeiras, sen problema. Nos ciclos, sen problema. Aquí os 21 días do reto. Agardamos que se converzan en 21 anos e máis. Pasémolo moi ben cos actividades e gustaronos moitos vídeos. As xuventudes son